E voltamos ao sur da provincia. Imos de novo ata Monterroso para falarlles agora dunha empresa dedicada á comercialización da castaña autóctona. Trátase de Alibos, unha firma coñecida no mercado internacional que visitamos esta semana para coñecer os seus plans de futuro. Esta empresa naceu nos anos 60 cunha familia vasca, de origen vasca, e naceu polos cogumelos, o sea, naceu para aproveitar os cogumelos que había no interior de Galicia. No ano 2006, eu que levaba sendo máis ou menos 25 anos director da fábrica, pois adquirinlle o grupo Puleva, chegamos a un acordo e merqueille a empresa, non? Bueno, agora xa é unha nova etapa onde nos centramos máis na castaña conxelada. Somos un dos maiores produtores mundiales de castaña conxelada con un volumen de unhas 5.000 toneladas anuales. Fais un proceso de, primeiro hai unha entrada, un almacenamento do produto, un control da calidade, dos orígenes. Logo por fecha, pois o que se fai é un calibrado por tamaño antes de pasar á liña de pelado. Consiste nun pelado por fogo a 900 grados de temperatura con propano. Despois hai unha selección, primeiro automática, por color, con cámaras de visión artificial, que son supermodernas, e unha selección pola xente, unha selección visual, o sea, para garantizar que o produto non leve ninguna imperfección. E despois pasa a zona de envasado, onde se envasa desde bolsas de 1 kilo ou menos a queixos de 1000 kilos. Somos o maior exportador de agricultura ecolóxica de Galicia e, bueno, estamos traballando un pouco nese senso con produtos naturales. Estamos a piques de facer un convenio coa Diputación de Lugo e temos un problema de abastecimento na empresa, cada vez temos que ir máis longe buscar castañas. O ano pasado importamos castañas de Chile e veríamos obligados a importar castañas de terceiros países porque a produción que hai cerca da fábrica non dá abastecido a fábrica. A idea nosa é fomentar esa castaña de calidade, fomentar plantacións e que podamos un pouco fixar a población, que a xente poda vivir da castaña, que se profesionalice. De novo, os rapaces foron protagonistas do programa Kilómetro Cero. Escolares de Antas de Ulla visitaron o Pazo de San Marcos para a continuación emprender viaxe cara a Lagoa de Caque, en Castro de Rei. Despois de percorrer este espazo natural, os nenos e os profesores que os acompañaban coñeceron o aeródromo de Rozas. Vamos a la laguna. A ver las casas le abren. Es primera vez que aquí vamos a discusión. Todos os que viven en Antas son millores e tamén os que veñen á escola, porque traballan moito e así aprende máis. Hai unha casa. ¿Qué estás grabando? ¿A vosotros? No, pues no me llamo Alfonso. Ahora nos vamos a las montetas. Dile al aeropuerto. Estamos viendo unos aviones que vai a despegar unha. E despois, cando despeguen a outra, podemos ir afora.
E despedímonos con máis Kilómetro Cero, neste caso coas instantáneas tomadas durante as viaxes en helicóptero dos primeiros participantes en Kilómetro Cero Extreme. Grazas por nos acompañar, voltamos a vindeira semana.